A inmigración, a Galicia emigrante, as cousas que non son o que parecen, as expectativas grandes, os ovnis cansos de aterrar nos Estados Unidos de América. Unha homenaxe á peor película de todos os tempos. Donas e señores, da comezo. A falta de oportunidades laborais bota a Alfa 34 e a Omega 963 a unha emigración interestelar. Tras anos luz de conversa, chegan a unha conclusión. Estamos tan evolucionados tecnolóxica e intelectualmente que non nos deberíamos conformar con ser subordinados de ninguén. Suxeres que subordinemos unha civilización a nós? Noso nivel de evolución en Horroclón 4 ten que servir para algo. Temos un currículum que está a anos luz do de calquera ser evolucionado. Para o carro meu. Lembra que só somos dous aliens. Dúas excelsas mentes, inteligencias supremas, divindades. Xa está ben de condicións de vida escravas e miserentas. Hai milleiros de planetas agardando pola conquista. Mira senón no Google da hipercomputadora. Planeta Saturnino. Este está comprometido. Non ves que ten anel? Planeta Imaginario. Demasiado surrealista. Planeta Clube de Señoritas. Dese non quero ir nin falar. Lembra que la clavada. Planeta Prohibido. Demasiado obvio. Planeta Terra. Iso mesmo. Non se fale máis. A toda máquina. Establece as coordenadas hipersónicas de posición. Acabei. Dedicado a todos os que din que o tamaño non importa.